que no sé ninguna diversión. No me gustaba ni a televisión, tan solo quería llegar a ser mayor para ser superhéroe de ficción. Niños doutores atopaban solución para a miña enferma imaginación. A humanidade en perigo e de salvar, se me deixa meu pai e a miña nai. O mal chegou, está desde Noraboa, porém me nación. Non penses que vas voar, non podes vencer o mal. Os nenos deben xogar, deixa o traballo para Superman. Por fin despertei deste profundo sono, miña nai berrou. O almozo debes tomar, os dentes tes que lavar, a clase has de chegar, isto tarefa para Superman. O almozo debes tomar, os dentes tes que lavar, a clase has de chegar, isto tarefa para Superman. Arriba e alabo.